Un topónimo, ademais de ser un patrimonio cultural e un espazo físico, é o nome propio dun lugar. Xa sabemos que os topónimos identifican aldeas, penedos ou regatos, mais hoxe imos aprender como algúns deles poñen nome ás persoas. Benvidos a este anaco do mundo chamado Penarrubia. Viñemos ata Penarrubia, no concello lugués de Baralla, para falar dun tipo de topónimos ben curiosos, os oicónimos. É dicir, os nomes que fan referencia ás casas e que na maioría das veces acaban por dar nome ás persoas. E aquí temos un bo exemplo. Preséntovos a Eduardo Álvarez, que me estaba a contar que ese nome só lle funciona de Penarrubia para fora. Porque ti como te chamas, entón? Bueno, eu no documento de identidade son Eduardo Álvarez, efectivamente, e así figuro oficialmente no registro civil e en todas as demais lados da administración. Pero cando estou aquí na parroquia de Penarrubia, son única e exclusivamente Eduardo do Costureiro. Aquí é máis importante, case, o nome da casa que o propio apelido. Evidentemente, é moito máis importante. O nome e os apelidos identifícanos cos nosos antepasados, cos nosos familiares, cos irmáns, tíos, etc. Pero o nome da casa identifícanos ca comunidade parroquial, é dicir, ca comunidade da contorna. Eu, se me preguntas por apelidos de algúns veciños da parroquia, non os coñezo, pero en cambio non fallo nunca a hora de identificar unha persoa co nome da súa casa. Ata lles parecería mal. Evidentemente, claro que sí. Tense dado o caso de eu chamar por teléfono a alguén co que non me trato moi habitualmente, non? E entón, cando estou a distancia, cando non vivo aquí, non? Identificarme como Eduardo do Costureiro, que senón posiblemente non me identifiquen, non me recoñecen, a non ser claro que teñan no teléfono anotado o meu nome, como sucede agora cos teléfonos digitais, sí. E xa que eres Eduardo Costureiro, tío de coser, como levas? Home, vamos a ver, eu aprendín moitas cousas na miña vida. Si, eu fui un neno labrego, como todos os nenos desta parroquia. Despois tamén aprendín a dar clase, porque eu fui un profesor de ensino secundario durante moitos anos. Ahora ben, se se trata de poñer un botón, pois tamén o fago ben, además con moita solidez, de forma que ese botón non se vai desprender nunca máis do lugar da lapela ou do lugar onde o puxen. É con estilo. É con estilo, sí, sí. Móstrasme máis oicónimos. Por suposto, encantado. Pois veña, imos. Vamos alá. Un paseo por Penarrubia é dabondo para comprobar de primeira man como os seus veciños son ben coñecedores do seu legado cultural e poñen todo o que está na súa man para perpetualo. Os nomes das casas como esta, a casa de Lopo, mostran as formas orixinais, as formas auténticas galegas, sin ser transformadas como foron ao longo da historia pola forma española. No? López. Ah, vale. Entón, isto é como unha resistencia á castelanización. Efectivamente, é unha resistencia á castelanización porque se mantivo na tradición oral, non na tradición escrita, senón únicamente na pervivencia a través da comunicación que nos facemos oralmente. Entendo que o apelido desta familia é López, sí. Pero a casa é Lopo, que claro. É o nome original. Claro, claro. Inicialmente era Lopo, eran todos Lopo, pero foron transformados en López pola españolización deste apelido. Vale, vale. E ademais disto, porque se mantivo na tradición oral, tamén se conservan determinadas formas dialectais propias do galego desta zona oriental, non? Por exemplo, temos a casa de Mufín, a casa de Miguelín, con estas terminacións en in, que son propias do galego. O de pechar tamén. Tamén o de pechar as vogais, sí. O A pechámolo en E, o O pechámolo en U. Un estudo serio da toponimia exixe que acudamos ás fontes orixinais de información. Efectivamente, temos a excusa perfecta para ir á taberna. Buenas. Hola, vos. Hola. Hola, vos.
Ben, Nuria, o primeiro que quero saber é o teu nome. Pois eu chamo Nuria Fernández, pero por aquí todos me coñecen por Nuria do Taberneiro. Ah, vale, porque estamos na taberna de Val. Entendo que a túa familia leva vinculada a este negocio de toda a vida. Si, leva toda a vida, xa o seu avó e o seu bisavó, xa hai datos desta taberna no catastro de Marqués de Ensenada no século XVIII. De feito, é un dos estancos máis antigos de Europa en activo. O caso é que eu, cando preguntei, dixéronme que isto era o do taberneiro. Sí. Sí, o taberneiro quen é? Quen é o taberneiro? Inocencio Álvaro Fernández. E todos conocen polo Taberneiro de Val. O taberneiro? Claro, como vai ser? Claro. Antes de seguir, aproveito para botar unha partida no Concello de Baralla con Daniel do Carteiro. Daniel do Carteiro, Ramiro do Taberneiro. Ramiro do Taberneiro E David da Casa do Costureiro. e David da Casa do Costureiro. Queriades nomes? Pois, arrastra. En Penarrubia, todas as casas manteñen o seu nome propio, que ficou invariable ao longo da historia ao igual que aconteceu noutros moitos lugares de Galicia. Os nomes perduran, mentres que as casas e a paisaxe van mudando a apariencia ao compás dos tempos. Son cambios que non pasan inadvertidos para Lucía, outro membro da saga do costureiro. Lucía, vos sodes da Casa do Costureiro, pero nesa época o normal é que fosen mulleres. Sí, efectivamente, os homes eran os xastres e as mulleres eran as que eran costureiras ou tecelás. De feito, aquí na parroquia de Penarrubia, en Val, ata hai pouquiño, había unha casa que era a casa do xastre, e ali había un home pois, que confeccionaba roupa para os varóns. E as mulleres, que eran as costureiras, eran as que facían a roupa pois para iso, para as mulleres dentro das súas casas ou a domicilio. Lucía, que se vos fixades na casa, leva a equipación oficial da súa casa, non? Quen é? Esta é miña avoa. Ah, e se alguén de fora casaba cunha muller daqui, que nome quedaba na casa? E se a que estaba na casa era unha muller, o nome cambiaba ao masculino. Pasaba como pasou na nosa casa do costureiro. No século XIX exactamente, a miña antepasada, María Bolaño, era, ademais de labrega, costureira, e cando ela morreu, o nome da casa cambiou do feminino ao masculino. E dende ese momento, todos os descendentes pasamos a ser da casa do costureiro. É un pouco o exemplo do patriarcado, non? Que había e que igual hai tamén aínda ahora. Eso representa unha organización patriarcal na que o varón é o centro. De feito, os oicónimos que representan oficios de homes, como pode ser o ferreiro, o carteiro, o xastre, non mudan ao feminino cando quen queda na casa é unha muller. E tamén se pode dar o caso de homes que veñen de fora e traen o seu propio oicónimo. Que interesante. Estou aquí tomando fresco con Antón de Lopo e Pepe de Ribeiro, dous veciños de Penarrubia, e estaba pensando eu, Antón, iso de Lopo que é por un antepasado seu ou como vai o conto? Pois será seguramente por un antepasado, porque a casa xa é a casa de Lopo, e nos apellidámonos López. Non sei se ten algo que ver unha cousa ca outra ou non, pero eu sempre teño ido falar ao meu abuelo, que é o último que conocía, e falar de que sempre se recorda que fora o apellido López. Pero a casa é Lopo. E a casa é Lopo. É o de Ribeiro, que é apelido. Non. É o nome da casa. O apellido, eu son Mallo Fernández. É meu abuelo Fernández. Meu pai Mallo. E así, sucesivamente. Ten que vir de generacións anteriores. Pero ti eres de Ribeiro. De Ribeiro, Pepe de Ribeiro, da casa de Ribeiro. E se queres, mostroche aquí ao lado o cementerio onde quero ser enterrado, no nicho da casa de Ribeiro. Ai, pois eu quero ver o nicho, Pois vamos verlo. Sí. Sí. A parroquia serviu de ligazón territorial da veciñanza desde a alta Idade Media
e cada párroco exerceu de pastor do rabaño levando conta nos seus libros dos nacementos, matrimonios e defuncións. O cemiterio actuou como vencello especial dos veciños, porque na terra dese lugar descansan os restos dos devanceiros de xeito que a freguesía dos vivos prorrógase na freguesía dos mortos. Ves, aquí teño a última casa. E a miña, pero a miña non estou moi seguro ainda. Moi boas, Vicente, que tal? Que tal? Como che foi por Penarrubia? Pois coñecín a moitos fregueses, pero non me preguntes polo apelido de ninguén, Pois, preguntando polos nomes das casas, ben seguro que escoitaches unha boa chea de apelidos e unha boa chea de alcumes. Mira, eu estuve na taberna de Val xogando ás cartas e, como me digas que o nome do Concello de Baralla ven de aí, caio de cu. Pois non ven das cartas, non. Baralla é un deses falsos amigos da toponimia galega que ten similitude cunha palabra do léxico común, pero que non comparte o mesmo significado, non? Así que, neste caso, pois non é porque a xente se dedicara a xogar ás cartas, que seguro que xogan, senón o étimo latino baralia, co significado de valado formado por paus longos ou por varas, non? Posiblemente neste territorio existisen varias propiedades que estivesen separadas por sebes formadas por este tipo de varas ou de paus longos, normalmente atados por unha corda ou por un bimbio. Así que sería un topónimo equivalente a outros moitos que temos polo noso territorio, como son o valado, a cerca, o cercado ou mesmo o valadares. Agora ben, é importante que saibades que ata 1975 o nome deste concello era Neira de Xuxá, un topónimo bastante máis guapo e, sobre todo, máis antigo, non? Entón, xa sabes o que te vou preguntar. Pois sí, polo significado de Neira de Xuxá. Pois mira, Neira é un topónimo prerromano, un hidrónimo prerromano, referente ás augas, pois, como todos os nomes de ríos galegos, ou unha imensa maioría, non? E Xuxá é un adxetivo latino que era iusana, que significa de abaixo. As terras que estaban na parte alta do río Neira recibían o nome desde tempos moi antigos de Neira de Rei. E as terras que estaban na parte baixa do río recibían este nome de Neira de Xuxá, de aí o de abaixo. Graciñas, Vicente. Ata a próxima. Hoxe acabamos de ver como a toponimia nos fala das xentes que habitaron un territorio e do vínculo que estableceron con el a través dos seus nomes. Que esta historia compartida continúe está nas nosas mans. Os nomes da nosa terra chaman por vós.